A través da asinatura destes acordos materialízase o compromiso da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda con Ribeira. O primeiro deles, por valor de 130.000 euros, está destinado á redacción do proxecto do auditorio, dando así o primeiro paso para a construción dunha infraestructura cultural de referencia en toda a comarca. Outro dos acordos permitirá a Ribeira beneficiarse do Fondo de Cooperación impulsado polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. Trátase dun crédito sen xuros por valor de 245.000 euros, destinados á compra dun inmoble ruinoso que se procederá a rehabilitar para convertelo en biblioteca e sala de estudos. Sería prácticamente inviable que dúas infraestructuras como as que estamos a falar, unha delas é a biblioteca, que vai a exigir outra inversión posterior de $500.000 de euros, ou mesmo o que é o auditorio con precio de licitación cercano aos 3.600.000, sin a axuda das administracións, sería moi difícil poder leválos adiante. E iso supón, un doble esforzo, por un lado para dotar de servicios e outro para rehabilitar, que é fundamental ter as nosas vilas e os nosos povos rehabilitados a través tamén da simplificación que foi a aprobación da Lei de Rehabilitación, que está supoñendo un impulso, sin dúbida, nos distintos concellos. Non é a primeira vez que Ribeira se beneficia deste fondo, posto que xa o pasado ano recibiu un crédito de máis de $500.000 para o acondicionamento interior e illamento térmico da unidade de atención ás drogodependencias.